Cambio na situación do incendio de Boiro. Logo dunha semana a Consellería de Medio Rural informou de que xa está controlado, aínda que levaba estabilizado dende o pasado domingo. Un avance máis cara a súa extinción definitiva. Aínda así na zona seguen a traballar numerosos medios, avaliando danos e actuando sobre a superficie queimada. Polo de agora non varían os números en canto á superficie arrasada polas lapas, que afectaron a práctica totalidade da Serra do Barbanza. A Consellería segue a falar de 2.200 hectáreas de monte, pertencente aos concellos de Boiro, que foi onde se orixinou o lume, a Pobra do Caramiñal e tamén Ribeira. Durante este tempo traballaron na súa extinción un total de 10 técnicos forestais, 109 axentes, 190 brigadas, 103 motobombas, 13 PAS, 5 unidades técnicas de apoio, 15 avións e 12 helicópteros, así como tamén a Unidade Militar de Emerxencias, a UME.